Estamos na praia de Aragón, unha das praias máis importantes, emblemáticas que temos no noso concello. Supón para nós tamén un desafío poder traer os servizos básicos tamén a todas estas casas e sobre todo a esta praia fantástica, non? Donde temos os servizos por ser unha praia de bandeira azul. En este momento estamos acometendo esta obra, que é unha obra que nos vai a permitir trasladar aquí os servizos de abastecemento e de saneamento, unha obra moi importante con un orzamento de máis de 450.000 euros. Comezamos as obras a principios do verán, a interrumpimos durante tamén unhas semanas do verán e a retomamos despois del. Estamos chegando xa prácticamente á última parte da obra. Seguramente haberá un bombeo máis arriba tamén, o que nos vai a permitir en este caso, como digo, resolver ese problema tan demandado desde fai moitos anos. A verdade é que sempre foi unha prioridade para o goberno municipal poder levar os servizos básicos á poboación, tanto a redes de abastecemento como de saneamento. Estivemos en anos anteriores completando sobre todo nos lugares das parroquias e agora toca, en este caso, levar tamén esas zonas que están un poquinho máis apartadas, que ten tamén a súa complexidade, ten un coste tamén económico moi importante, non? Pero a verdade é que neste momento, a pesar deste día de inverno, estamos en plena faena e confiamos que nos próximos meses, a principios do ano 2026, podamos ter esta actuación xa completada, que podamos gozar destes servizos aquí para toda a poboación.